Bueno, é o momento que puxen aquí dun non rotundo, é unha chorrada, pero mandáronos en sexto de primaria a facer un plano arquitectónico da nosa habitación. Entón eu fixen un plano arquitectónico, pero cos colores, con floreciñas que tiña o meu edredón e a miña alfombra. Bueno, cheguei ao cole e a profe rompeu-mo literalmente. Eu sempre fui moi conformista e moi dentro do sistema, vamos, non me salía das casillas. E a tipa fíxome que fixera outro plano en blanco e negro, Carliñas non sei que. E foi a primeira vez, creo, que me neguei e dixen que non, e os outros saliron ao recreo e eu quedei ali ca miña dignidade e o meu plano en cachos. Ola, chámome Noemí e o meu último non foi fai 2 días en Vodafone. Bueno, porque resulta que quería dar de baixa un teléfono e estábame constantemente ofrecendo tarifas, novas vantaxes, que non as tuve nunca, pero ese día que as tiña todas. E entonces, pois nada, pois ese foi o meu último non que recordei hoxe a mañá. Miriam. Ola, chamome Miriam e o meu primeiro non foi cando a miña nai de pequena quería comprar uns zapatos porque estaban moi rotos de desfacelos durante o brao no pueblo e eu dixenlle que non porque quería unha Barbie que había na Susi. E xa está. Hola, me llamo Mona. Mi primer no, el que recuerdo hasta ahora, fue hace años. En clase mi profesora pues me dijo, bueno, quitar el velo, pero porque para ella, que aquí en España no se puede llevarlo y tengo que ir a mi país para ponerlo. Entonces lo que le dije un no un poco agresivo, y le dije que España también es mi país. Ola, son Aldara, e bueno, o meu primeiro non é o de moitas veces da miña vida. Foi, bueno, ou é, que eu sou moi maniática de facer todo moi perfecto, os traballos e todo, entón todo o mundo me dice que os paseo a limpo. Entón, cando era pequena no colexio, tiñamos que facer unha historia entre todos, e dixeronme, Aldara, pásalo ti a limpo. Dixen, non, porque estou farta de que sempre tiña que facer el. E iso foi o meu primeiro non. Silencio aí! Abaixo. Chámame Yanira e un dos nons que recordo, que teño moitos, foi o día da miña primeira comunión, que non quería poñerme nin ese vestido, nin facer toda esa parafernalia, nin sacar as fotos, nin que me colocaran a corona, nin nada deso. Pasei toda a misa cun cabreo que te cagas e ao final de todo xa quitei o vestido, puxen uns pantalos cortos e na comida xa non estuve con eso. O primeiro non que lembro é cando tiven que decidir non facer as 1000 copias que me mandara a profe para a volta do brao, escribindo atenderei en clase. Foi unha decisión difícil, dixen, non, 1000 copias non lle fago, e non as fixen. E o papel está un pouco sucio porque a cadela botouseme en riba. Bruno. O meu nome é Bruno e o primeiro non que recordo, dos primeiros, foi cando os meus pais e o cura me querían facer a confirmación e eu non quería. Probablemente porque non me gustaba ir a catequesis ou algo así, non o recordo, pero ese é o primeiro non que recordo.